Creando Conciencia, como podedes soñar, novo vídeo especial da Cable co que comezamos nova serie de vídeos de servizo público que chamaremos Experimentando na Cociña. Aquí, vestida con estes EPIs, equipos de protección individual propios de xente que traballa no laboratorio, nunha pequena homenaxe ao Walter White da serie Breaking Bad. Non sei se algún de vos vistedes, salvando as distancias, non chegaremos a tales finalidades, nen a tales extremos, como si chegou el, pero que dende a nosa cociña, empregando aos alimentos, utensilios ou cosas que atoparemos polas nosas alacenas e polas nosas cociñas, poderemos observar, ollar e experimentar con conceptos, con resultados, con produtos, con cousas a nivel químico, a nivel biolóxico e a nivel físico. Así que deixádeme que quite todos estes EPIs e imos aló con esta nova sección de vídeos. Pois feita a presentación do que tratarán de ser estes novos vídeos da Canle, hoxe toca falar do que imos facer. O que imos facer é un dobre experimento, si. Sí. Hoxe imos probar dúas receitas ou dous protocolos para extraer ADN por un lado nos chícharos ou nas ervillas e por outro na banana ou no plátano. E por que decidimos comezar esta serie de vídeos con este dobre experimento? Por un lado, porque achamos que é un experimento moi doado de facer, moi rechamante, moi chamativo para toda a cativada, toda a rapazada, para que vexa dun xeito un pouco máis grosso do que ocorre nos laboratorios onde a purificación, a extracción é moito máis refinada, case non se percebe, é como no tubo Eppendorf, que é no que se obtén unha auga prácticamente transparente de todo. Hai que ter fé para creer que ali exatopa a molécula da vida, as 4 letras que nos transmiten os nosos pais e as nosas nais, pois ATGC, esas adeninas, timinas, guaninas e citosinas que forman parte desa molécula do ADN. E tamén porque queríamos comprobar se estas dúas receitas, estes dous protocolos que imos empregar, pois teñen algunha diferenza logo a hora de pois dese ADN que imos obter e extraer, non? Se en algunha máis eficiente a extracción de ADN, se en outra obtemos o ADN como máis inteiro ou se atopa máis esgregado, empregando para iso unha receita ou protocolo que compartiu o doutor Ángel Carracedo, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, director da Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica e xenetista forense de amplísimo recoñecemento a nivel mundial, e por outra das recetas dos protocolos de extracción de ADN que atoparedes nun senfín de vídeos polo YouTube en español, que acho que ten a súa orixe na revista Nature, deixa libros abaixo na caixinha de información. Ben, primeiro explico vos un pouco como é a receita do Dr. Anxo Carracedo e despois irei ponendo os vídeos para que vexades como fomos facendo as diferentes extraccións e despois a outra receita e logo o resultado final e as conclusións ás que chegamos. Ben, no caso da receita do protocolo do Dr. Ángel Carracedo, o que se basea este tipo de extracción de ADN é un método de separación físico e químico. Veredes, primeiro, o que temos que facer é coller unha presiña de chícharos ou de ervillas e poñela nun recipiente, nun pouco de agua, pois unhos 150 ml ou unha cantidade semellante, e un vaso batedor ou unha batedora batémolo ata facer unha mestura o máis homoxénea posible. Con iso que estamos facendo unha separación física, estamos favorecendo o quebramento, que se rompan as paredes celulares. Lembrade que estamos falando tanto nos chícharos como na banana de células vegetais que están compostas por unha parede celular e unha membrana plasmática. Neste primeiro paso que facemos é quebrar esa parede celular e restos de células,
que deberán logo para favorecer unha maior purificación á hora de extraer o ADN ser coadas nun coador, e se non dispoñedes dun coador dunha peneira, dun funil con un pouquiño de papel absorbente, pois permitirá que ao pasar por aí esa mestura homoxénea, resultado dese, dese batemento, obter un líquido moito máis purificado, onde xa non teñamos pois, nen os restos de paredes celulares, nen de restos das células. Logo, o seguinte paso que temos que facer é facer unha solución de lise celular, que consiste en engadir unhas 2 ou 3 culleres de auga e 2 ou 3 culleres de detergente para lavar a louza. Facer unha solución de auga e xabón ou detergente que nos permitirá, logo, cando lle engadamos a solución filtrada ou purificada dos chícharos en auga, favorecer o quebramento da membrana plasmática, da membrana que recobre o núcleo das células, que xa sabemos que está composta por fosfolípidos. Entón, ese detergente, ese xabón, o que vai facer é unirse a eses lípidos e favorecer o quebramento ou que se desfaga esa membrana plasmática, a membrana do núcleo, e que se permita ou se favoreza unha maior liberación do ADN. Pero nesa liberación, o paso que vemos que fai no protocolo, que se fai no protocolo do doutor Carracedo, é engadirlle 2 culleres de suco ou zume de ananás ou de abacaxi. Por que? Porque este suco de ananás ou de abacaxi conterá unha proteína, que é a bromelina, que será capaz de interactuar pois, con certas proteínas, con certos compostos celulares presentes nesa mestura, para favorecer que quede máis liberado o ADN e non este atado ou amarrado a outras proteínas, a outros compostos de ARN, ribosomas ou outros orgánulos celulares. E finalmente, o último paso do procedemento é a separación por método tamén físico por unha diferenza de densidades que engadirlle a esa mestura de alcohol etílico de 96 graus de graduación ou alcohol sanitario de graduación 96 graus que permitirá que se formen 2 fases que estaredes observando agora nestas imaxes é que como a fase de abaixo non se misturará co o alcohol por diferenza de densidades, favorecerá a precipitación dese ADN liberado que aparecerá como un novelo, como unha escuma branca na fase que engadimos do alcohol, que temos que engadir a modiño. Veredes que Mami Lois trata de engadilo como se debería facer con unha pipeta, batendo sobre a parede do vaso. E pasados uns minutos observaremos ese noveliño ou esa parte branca que será ese ADN precipitado que boiará por ser menos denso co alcohol. No caso da, veredes nos vídeos por internet, polo YouTube, na que fixamos a extracción da banana ou do plátano, vemos que o primeiro paso ven sendo o mesmo, temos que facer unha ruptura das paredes celulares por acción mecánica do batemento co vaso batedor, dunha metade aproximadamente do plátano ou da banana con un pouco de auga ata obter esa, de novo, esa mestura máis homoxénea posible, que obviamente de novo, ao igual que nos chícharos, pasaremos a través dun coador, dunha peneira ou dun embudo con unha un papel absorbente para que aí queden retidas, como xa ben sabemos, por acción mecánica deste batemento, os restos celulares e de paredes celulares que quebramos neste proceso. Logo, o seguinte paso, igual que na outra receita ou protocolo, é facer unha solución de lise, donde con
2 ou 3 culleres de auga e as mesmas culleres de detergente, favoreceremos que nesa mestura de banana e prátano ou banana e o prátano con auga purificada, pois poidamos como detergente eliminar parte das membranas plasmáticas, porque recordade que ese xabón detergente se vai a amarrar a eses lípidos da bicapa fosfolípica, disculpade, e de tanto da membrana plasmática das células como da membrana dos núcleos, favorecendo así a maior liberación. E aquí está o ingrediente que difire con respecto á receita ou protocolo do Dr. Carracedo, que non existe o papel da bromelina, senón que procedente do suco das ananás ou das abacaxís, senón que se lle engade unha petadiña de sal. Para que? Para que o sal, que é sodio, que é un catión, interaccione cos fosfatos que forman parte da estrutura desas dúas cadeas de ADN, reteñan mellor o ADN na súa extracción, na súa purificación final, non? Ese é o que se nos indica neste tipo de receita. E despois xa faz a mestura dese agua con detergente e esa petadinha de sal, mestura homoxénea con a banana e a auga nesa mestura filtrada e máis purificada procedente do paso anterior, e ten lugar a separación de tipo físico de novo, engadindolle neste caso ese etanol ou alcohol etílico da 96 graus, o alcohol sanitario, que se engadirá frío. Indícase que se engada frío para que a separación e a precipitación do ADN sexa maior, que, como poderedes estar comprobando polas imaxes que estaredes vendo, finalmente observamos que sí, que con esta receita, con este protocolo, obtense un ADN como máis compacto, como máis como un novelo moito máis formado que con a receita ou o protocolo do Dr. Anxo Carracedo, no que se observan como se se desfixeran, se se desnaturalizaran as cadeas do ADN, se quebraran e observáramos restiños de cadeas en un novelo como tal de ADN. Nada, ata aquí o vídeo. Xa vistes que prensa baseas únicamente nun só ingrediente entre ambos os dous experimentos. Os resultados son ben diferentes, podedes tentalo tamén con amorodos ou morangos, e probar e intentar con ambas as dúas receitas ou con ambos os dous protocolos. Nada, ata aquí o vídeo, moitísimas gracias por chegar ata aquí, compartidio para que toda a rapazada, toda a cativada poida facelo na casa, experimentar, por se tedes o gosto de facelo vos, queredes intentalo na casa. Dadlle o matapiollos para arriba, sobre todo para Mami Lois, que se atreveu por primeira vez a facer un experimento, porque obviamente estas cosas tiñala que haber feito eu. Así que dadlle moi forte a ese matapiollos para arriba, sobre todo polo esforzo de Mami Lois, que se puxo a estrear o ADN por primeira vez na súa vida e que resultou moi gracioso, non volaba o asesino porque estaba moi nerviosa. Compartidio, se gustastes de él, suscribidevos se ainda non estades suscritos, dadlle a campainha ao sinal por se queredes estar ao pendente. Así que nada, aperta moi grande a todos, bico forte, obrigada, e deica logo, vémonos no seguinte vídeo.